continúa. Primeiro de maio, a loita continúa. Primeiro de maio, a loita continúa. Primeiro de maio, a loita continúa. Salarios dignos, pensións decentes. Salarios dignos, pensións decentes. Salarios dignos, pensións decentes. A loita continúa. Cocida na rúa. A loita continúa. Cocida na rúa. A loita continúa. Os que non teñen pan, a nosa razón forte vera, o triunfo chega en volcán. O Día Internacional da Clase Traballadora nun contexto especialmente grave e tamén decisivo. Facémolo baixo un lema que resume moi ben o momento político e social que vivimos contra o imperialismo, paz e soberanía na Galiza, traballo digno e dereitos. Asistimos ás decisións políticas que agravan aínda máis a situación dos sectores produtivos do noso país, como o recorte do 67% dos fondos da pesca e dun 20% dos fondos da PAC que supoñen un golpe directo ao mundo do mar e ao rural galego. Un impacto que xa se está a notar con actividades como marisqueo, cunha situación cada vez máis difícil para moitas traballadoras. Un exemplo claro témolo en Camariñas, onde as mariscadoras levan tempo denunciando a perda de ingresos e a falta de medidas para garantir o futuro do sector. Defendemos que compre un auténtico plan de choque fronte á carestía, que garanta salarios dignos, recuperación do poder adquisitivo, do dereito efectivo á vivenda, control dos precios e dos bens básicos e unha intervención pública decidida fronte á especulación. A nosa comarca non está avanzando como debería, ao contrario, leva anos sometida a un proceso de precarización e de debilitamento económico e social moi preocupante. Non existe unha aposta seria pola industrialización nin por fortalecer o tecido productivo comarcal. Desde esta realidade enténdese tamén os conflitos laborais que temos abertos na comarca. No sector de coidado, as traballadoras das residencias, centros de día, axuda no fogar, levan máis dunha década cun convenio bloqueado, sostendo un servicio esencial en condicións inxustas, mentres as empresas fan negocio co beneplácito da Xunta. Como o profesorado leva todo o curso movilizándose, farto da propaganda da Consellería de Educación, reclamando melloras laborais e a recuperación de dereitos fronte aos recortes da Xunta. Un exemplo moi claro témolo aquí, na nosa comarca, no IES a Grandes Raíces de C, onde se recortou o profesorado especialista para alumnado con necesidades especiais, obrigando a que tivera que ser o Tribunal Superior de Xustiza quen ordenase a Xunta a contratar máis personal. E temos tamén o caso de Xeal, que representa perfectamente o modelo contra o que estamos loitando. Unha empresa con beneficios millonarios e importantes subvencións públicas que ao mesmo tempo destrúe emprego, deteriora as condicións laborais e debilita o futuro industrial da comarca. Porque fronte ao imperialismo, fronte ao expolio e fronte á precariedade, a nosa resposta segue sendo a mesma. Máis organización, máis movilización e máis loita. Viva a clase traballadora galega! Viva! Viva a CIGA! Viva! Viva Galiza Ceime Socialista! Viva! Primeiro de maio!